Ola a todos, son o Doutor Espasandín, tamén conocido como Dr. House, porque estou todo o día na casa. Ben, vou a quitar a mascarilla, pero, por favor, manter a distancia de seguridade. E, sobre todo, non me tusir na cara. Antes non me importaba, pero ahora, co rollo do coronavirus e tal, por favor. Como vos imaginaredes, son un experto na materia. Levo varios anos estudiando o comportamento do ser humano na instalación deportiva de Oconco e creo que son o máis adecuado, indudablemente, para darvos uns consellos e poder manterse en forma en estes días de confinamento. Bien, para empezar, o máis importante é manterse activo. Vale, non fagades como a min, que o primer día tuve no sofá todo o día e o día seguinte doía uns cadrises. Entonces, cal é o meu consello? Pois que manteñades unha actividade física acorde coa actividade que viñades facendo estes últimos días ou estes últimos meses, non? Que significa isto? Que si hasta ahora estabades entrenando unha hora ao día todos os días da semana, pois máis ou menos que manteñades esa rutina. Evidentemente podemos ampliar un poquinho máis, facer un poquinho máis, hai máis tempo, estamos máis descansados, vale? Pero, sobre todo, os que estabades facendo pouco, con pouco a que me refiero, unha hora ao día, 2 días a semana, algunhas clases máis relajadas, esa xente agora non pretendades facer 6 horas ao día, por exemplo, vale? Senón, corremos o riesgo de que sea peor o remedio que a enfermedade. Entonces, como se suele decir por aí, entrenar, pero con cabeza e con sentidiño. A ver, que tampouco fai falta estar todo o día facendo deporte. Tamén podedes, eu que sei, así, a bote pronto, facer as camas, botar unha horta, estrar as aliñas, Eso non, aburrido sí, pero eso non. Bueno, despois de todo isto, despois da vosa oriña de pilates e da vosa oriña de estrar as aliñas, ides pa dentro, dadesvos unha duchiña, xa sabedes, a higiene é moi importante, sobre todo despois desto último, poñedesvos no sofá e vedes unha peli. Recoméndovos unha, sin lugar a dudas, esta de Jean-Claude Van Damme, retroceder nunca, rendirse jamás. Ademais, con moito mensaje para estes tempos, vale? Veña, ánimo a todos, vémonos no seguinte vídeo. A continuación, deixovos unha rutina de ejercicios moi básica para realizar en casa, porque, bueno, estes días xa sabemos, non? Nada de alquilar un can para ir a pasealo, hai que estar en casa. Entonces, aquí vos queda a rutina, a siguiente foto, vedes que son ejercicios fáciles, podes facelos todos en casa, podese adaptar, podese sumar, aumentar número de repeticións, disminuir, como queirades, podes adaptalo en función das vosas características. Calquer dúda, podedes preguntalo, e a continuación tamén vos deixo un vídeo aquí do fenómeno enseñándovos como se fan os ejercicios. Home, que descanse moito. Eu estou vendo xente pasear o mastín que leva 15 anos atado na figueira, que nunca o soltaron, pois agora está no pasear. Home, non me